Durante todo un ano, o voluntariado de Implicadas traballou arreo para preparar unha serie de impactantes accións que axudasen á cidadanía a reflexionar e, sobre todo, a actuar. A mensaxe era clara. Precisamos 200 persoas que nos axuden, cunha cota mensual de 12 euros, a seguir traballando a prol da erradicación do infanticidio feminino. Porque 200 son tamén as nenas que de cada 1000 nenos nacidos faltan en Salem, o distrito do sur da India onde Implicadas leva traballando dende 2007 coa organización compañeira PDI. A campaña botou a andar aquí mesmo, en Santiago de Compostela, cun anfitrión de honra. E continuou en Vigo, cunha voz sempre solidaria, e os pés danzaríns de centos de homes e mulleres de grupos de baile galego. Pasou logo a Lugo coa forza da imaxe, ata chegar a Coruña, onde novamente unha anfitrioa e un anfitrión de excepción expuxeron o seu novo proxecto, na procura de 200 persoas comprometidas e capaces de cedernos 40 céntimos do seu día a día e participar no noso proxecto ilusionante. Os esforzos comezaron a dar os seus froitos.